bueno, moi agradecida por esta invitación para estar nesta mesa presentando o 7º caderno do museo e agradecerlle a José María especialmente pois todo o traballo que veñen realizando durante estes anos. A verdad que a inmigración, que é o tema desta publicación, pois todos sabemos, atreveríame a decir que todos os que estamos aquí temos algún familiar pois que no seu momento ou agora mesmo que está emigrado, que todos temos casos nas nosas familias. Bueno, pois iso que nos toca moi de cerca, está no noso ADN desta vila, e bueno, por iso que especialmente emotivo penso que vai ser esta tarde de hoxe. Bueno, como ben sabedes, non só transformou as familias, sino que tamén, pois, deixou unha pegada moi importante no eido social, económico e, sobre todo, cultural. Nesta vila, grazas a esas persoas que emigraron, pois hai construídas institucións que foron clave para o noso desenvolvemento. Bueno, pois a verdade é que por iso queremos agradecerlle desde o Concello todo o traballo que están facendo para esa posta en valor, para a divulgación e, sobre todo, tamén a conservación de todo este patrimonio etnográfico cultural. Así que, nada, o noso agradecemento, esperemos que disfrutedes e gocedes deste 7º caderno. Cedolle a palabra xa aos protagonistas para que, bueno, que nos conten un pouquiño toda esa información que recabaron, todo o traballo e a importancia desos valores que nos trasladaron os nosos ancestros, todos esa pegada que deixaron de solidariedade, do valor da familia, do valor da colaboración entre todos, que penso que as xeracións que nos toca vivir agora, que vivimos nestes tempos, non debemos de deixar de lado telas moi presentes, ter presentes todos estes valores. Así que, bueno, cedo ya a palabra a... Bueno, buenas tardes a todos. Comenzaré dando las gracias a José María por invitarme a participar en esta presentación tan valiosa documental. Mi experiencia con la inmigración en La Habana, Cuba, tiene su lado bueno y su lado malo. Primero decir que ya mi abuelo materno había viajado a la isla caribeña en 3 ocasiones y varios de sus hermanos también. Mis padres se fueron a La Habana en los años 50. Tenían familiares que les acogieron y les ayudaron a establecerse. Mi padre Crisanto fue el primero que se marchó en barco desde el puerto de Vigo, y 2 años más tarde se fue mi madre, Gene, de la misma manera. Allí se casaron y nacimos mi hermano y el que os habla. Bueno, como estaba diciendo, allí se casaron y allí nacimos mi hermano y el que os habla, Guillermo. Mis recuerdos en ese tiempo que vivimos en La Habana son algo borrosos porque volví con 7 años y ya los recuerdos se desdibujan. La vida en la isla era muy agradable. Mis padres tenían sus trabajos. Mi padre Crisanto era empleado de una mueblería y mi madre Gene era encargada del edificio donde vivíamos. Mi padre Crisanto tenía una moto para desplazarse a su trabajo. Los domingos íbamos a la playa de Guanabo en guagua, bus urbano. Comíamos allí, había un parque infantil, actuaciones de payasos. Al salir de la playa cogíamos la guagua de regreso a casa, pero parábamos en un puesto ambulante a degustar un rico cucuruchito de maíz y un delicioso jugo de coco recién salido del coco que cortaba el del puesto en ese momento con el machete. En las calles había mucha vida, comercios, coches, guaguas, cafeterías, grandes almacenes tipo Corte Inglés, y yo creo que un poco mejor que el Corte Inglés de España. También íbamos a comer al centro gallego y correteábamos por sus jardines que nos dejaban los encargados. Teníamos televisión, radio y recuerdo una máquina expendedora de refrescos de cola
que había en el exterior del colegio a donde íbamos a la escuela, que en el recreo podíamos degustar introduciendo una moneda y salía una botella de cristal de cola. Íbamos al cine a ver películas de Cantinflas. En el cine no recuerdo el nombre, pero bueno, eran esas películas muy divertidas y pasaba un buen rato. Celebramos los cumpleaños con nuestros amiguitos, familia, de toda la familia, rodeados de muchos juguetes, piñatas y una tarta de varios pisos. Como veis, todo normal, feliz, hasta que, como dice la canción, y en eso llegó a Fidel, se acabó la diversión, llegó el comandante y mandó a parar. Y las cosas empezaron a cambiar, llegando la cartilla de racionamiento, y en ese momento mis padres decidieron que era el momento de llegar, o sea, es decir, no llegaba la comida y decidieron volver a España y dejaron todo. Porque las autoridades no le dejaron absolutamente nada. Nos volvimos con lo opuesto. Luego, la llegada a la aldea de mi madre Lousada Xermade seguía... Llegamos a Madrid con ropa ligera. Fue triste, con frío invernal, con mucha nieve. A una España en blanco y negro, sin luz en el ambiente. Menos mal que nos arroparon al llegar. Luego la llegada a la aldea de mi madre, Lousada Xermade, seguía la nieve hasta las rodillas, cosa que me impactó mucho, nunca la habíamos visto. Teníamos mucho frío, veníamos de un clima tropical, la gente hablaba gallego, que mi hermano y yo no entendíamos. En la aldea no había luz, se alumbraba con carburo y velas. Se cocinaba con leña, en la lareira con leña. El fuego de esta nos fascinaba. Había animales en la cuadra, vacas que mugían, cerdos que gruñían, gallinas que cacareaban y otros animales. Todos estos sonidos eran novedosos para nosotros. Todo era distinto y diferente a lo que estábamos acostumbrados. Bueno, muchas gracias. Paso la palabra a José María. Boa tarde, miñas donas e meus señores, nenos e nenas. Moitas grazas, Elena, polas túas verbas. Moitas grazas, Guillermo, polas túas tamén. E por prologar este caderno cun tema que coñeces ben. Decirche que as túas verbas son unha explicación do obxectivo deste traballo, que é o de lembrar e o de agradecer. E que logo, cando fale do tema da emigración, entrarei nesta finalidade. Moitísimas grazas a todos e a todas vostedes por estar hoxe aquí acompañándonos nesta 7ª presentación do caderno Museo Etnográfico. Moitas grazas á Diputación Provincial por subvencionar dito caderno e, como non, ao seu presidente, o noso alcalde, don Valentín González Formoso, pola súa implicación para con este museo. Asemade, agradecer ao Departamento de Cultura e a súa colaboración para a realización deste acto. E, por último, e non menos importante, quixera dar as grazas a toda a xente emigrante, algunha presente, que colaborou coas súas testemunhas para que o caderno sexa unha realidade. Primeiramente, quixera comentarvos que o noso museo, o Museo Etnográfico Monte Casado, está de cumpleanos. Este ano facemos 40 anos desde que se iniciou. Parece que foi onte, pero xa pasaron 40 anos. Iniciouse no Colexio Público Monte Casado, daquela era así, Colexio Público Monte Casado, alá polo curso escolar 85-86. Aquela actividade pedagóxica de preservar o noso pasado inmediato e explicalo ao alumnado e visitantes foise transformando co tempo
nunha importante colección etnográfica que hoxe pode verse neste edificio. Moitos foron os traballos e os pasos para chegar ata aquí, mas non nos pesa. E pódese dicir que As Pontes de García Rodríguez conta cun museo etnográfico que merece ser visitado. Polo menos é o sentir da xente que pasa por el. Non hai máis que botarlle unha ollada ao libro de visitas que temos na entrada, ou, se mirades a páxina do museo, hai 61 reseñas e todas con 5 estrelas. Penso que é un sinal de que as cousas non se están a facer moi mal. Engadir que de non ter feito no seu día a recuperación deste material que contén, máis do 90% das pezas estarían perdidas, moitas en zona de expropiación por Endesa. Este feito que parece insignificante é moi importante e o mellor é que aínda seguimos a facelo. A xente traenos pezas ou chámanos para recollelas, dóanos documentos, empréstanos fotos e deste xeito preservamos o noso pasado máis inmediato. E aquí seguiremos, polo menos esa é a intención, co traballo de recuperar, salvagardar e transmitir o patrimonio pontés. E polo medio, facer un caderno de cando en vez, tamén para salvagardar aspectos que non son materiais e que non se poden conservar no museo se non é por escrito. Polo que quero aproveitar o acto tamén para transmitir o noso agradecemento a toda a xente que ao longo destes 40 anos axudou a facer o noso museo. Alumnado, profesorado, persoal non docente, AMPAs, alcalde e concelleiros, veciños e visitantes, e a toda a xente que doou as pezas desinteresadamente, porque, non sei se sabedes, hai incluso xente de outros concellos que tamén nos donaron pezas. Polo tanto, grazas a todos por axudarnos a cumplir os 40 do museo, e sen esquecer aos que nos puxeron tamén a trancos polo camiño, aos que nos deixan de lado, porque nós, co noso facer, tamén facemos as pontes, pese a quen lle pese. Claro que dun xeito distinto a eles, porque nós tratamos de sumar, non de restar, de multiplicar, non de dividir, para deste xeito facer unha vila mellor. Entón, tamén darlles as grazas, porque grazas a eles, cada día procuramos ser mellores e facer máis e mellor e seguir cumprindo anos, aínda que algúns lles amore. E despois dos agradecementos, se me permitides, quixera facer unha lembranza especial para 3 veciños daqui da vila que xa non están entre nós, Juan, Isolina e Paco. A Juan, que cando eu chegaba aquí ao museo e de facer sol, estaba sentado nese banco coa súa dona Fina ou coa cuidadora María. A Isolina, que xa non verei máis tendendo a roupa dentro do museo, porque eu cando abría as ventás sempre estaba tendendo a roupa ou recolléndoa, cousa que fago aínda ás veces de ollar por se a vexo. A Paco, persoalmente, o boto moito en falla. Pola súa amizade e pola súa compaña nas tardes de inverno, non museo, perdón. E nas de primavera e verán nos bancos desta praza. Boto en falla porque era unha memoria viva desta vila, pola súa conversa amena, polas limas, como decía el, porque limábamos os dous entre nós, e como xa dixen, pola súa amizade. Para eles 3, Juan, Isolina e Paco, a miña lembranza. Os que xa sodes asiduos a este acto, dende hai anos, sabedes que sempre, antes de entrar en tema, toco 2 apartados xa clásicos. O primeiro é darlle un toque ao Concello, como coa teima de mellorar a vila e da súa conservación. E outro, o de facer un repaso polas actividades máis salientables do museo. Ao Concello este ano non podo facer exixencias nin toques, porque sabedes que están adecentando as rúas. Eu non teño ou deixarme sin argumentos, pero si quixera pedirlles que continúen co tema, que pouquiño a pouquiño podese lograr que a vila
acade a súa relevancia. E, como non, agradecerllo, e que me sigan deixando sin argumentos moitos anos máis. Das actividades do museo, destacar as máis importantes, porque, ademais de atender as visitas, de desplazarse por pezas, de restauralas, de inventarialas, de expoñelas, de recoller todo tipo de documentos, fotografías que nos emprestan, etc., tamén facemos outras actividades ao longo do ano. Entre elas, eu destacaría, por exemplo, a página web, que todo o mundo nola loa, é dicir, penso que é unha página bonita, a página do Facebook, polas súas publicacións, as visitas e interaccións que ten. E logo destacaría tamén dúas exposicións que se fixeron, porque este ano, como cumplimos 40 anos, tratamos de facer, pois, aumentar un pouco as actividades. A primeira foi unha exposición de madeira, moi bonita, sobre todo porque había exposta algunha peza miña, e como xa non teño voz, teño que chufar. E de 3 compañeiros máis da endaina das mañás. E a outra, sobre ferro reciclado, que esta última sí que foi unha verdadeira pasada pola creatividade das pezas do seu autor, do Manuel Armada, que era un verdadeiro artista. Fíxose a presentación do libro Terror Mortis, de meu fillo, Xosé María Ferro Formoso, en realidade é Xosé María López Fernández, pero o pseudónimo. E destacaría 3 máis polo tema docente, do que xa hai tempo que estou afastado. A primeira foi unha colaboración con información a unha rapaza da Universidade de Santiago para o traballo sobre conservación de bens culturais. A segunda, a máis importante para min, foi a de tomar parte na festa de final de curso do Colexio Infantil e Primaria de Andrade, Pontedeume. Porque despois de case 11 anos, xubilado, levo 10 e medio, volver ao colexio foi un momento moi bonito, aínda que tamén chocante, pois xa non lembraba certos aspectos. Contovos. A actividade consistía en celebrar unha xornada con xogos populares e resulta que eu fun cunha exposición de xoguetes que temos no museo para enseñarlos ao alumnado e ao mesmo tempo había outras mestras e monitores que con eles practicaban outros xogos como carreiras de sacos, ou panos, 4 esquinas, bueno, un montón deles. Os primeiros que me tocan son os nenos de infantil de 3 anos. Entón eu expliqueilles que levaba unhos xogos para que eles xogaran e levaba outros xogos que eran pezas do museo que non se podía xogar con eles, pero expliqueilles como funcionaban e como xogábamos nosotros con eles. Bueno, podo vos decir que cando rematei de falar e aínda non pasaran 5 segundos, non tiña ningún xogo enriba da mesa, nin os de xogar, nin os outros. Entón, dime conta de que xa estaba un pouco fora de xogo. Os 10 anos e medio notanse. E a última foi tamén unha visita ao museo efectuada por membros da UNED Senior e que se complementou cun percorrido polas rúas da nosa vila explicándolles algúns aspectos dela que non se ven a simple vista. Por exemplo, que temos un enreixado da antiga Fundición Real de Sargadelos, que moi pouca xente sabe del. Os gardacantós, que son os salvaesquinas, por decirlo de alguna forma. Os pombares, as cruces riscadas, as cumiais, o vello hospital da Orden de San Xoán, é dicir, pedras con historia. Algo novo para min foi facer de Cicerone polas rúas da vila. Entón, xa que está aquí a concelleira de turismo, voulle pedir un plus. É broma. E agora vou pasar directamente ao caderno. Perdonade, pero é que outro día collí un trancazo destos de verán que teño a voz tomada e píngame o fuciño. E agora vou pasar directamente ao caderno, decía, e primeiramente aclarar que estes cadernos teñen un carácter explicativo e complementario do museo, polo que sempre escollemos temas que directa ou indirectamente teñan relación con el. Nunha ocasión nos los clasificaron como cadernos pedagóxicos, e así nos los definiu un museo amigo, o Museo da Terra de Melide, porque sin ser estudios moi profundos do tema,
intentan dar información e unha explicación xeral e curiosa sobre os temas tratados. Non son estudios de cátedra, por decirlo de algún xeito, nin tampouco pretendemos iso. Levamos 7. O primeiro é da caza, o segundo dos peches, o terceiro dos zapateiros, o cuarto das lendas, o quinto crenzas e supersticións, o sexto, que foi o do ano pasado, o paso do tempo, do arquivo fotográfico, este ano da migración. Para min, os máis significativos, a mellor o primeiro, o da caza, porque aí, bueno, eu son de familia de cazadores, entón, bueno, sí que algunha idea tiña do tema. O cuarto das lendas, porque ese sí que me gustou moitísimo facelo, mas un dos que está a traer cola é o de crenzas e supersticións, que eu non pensaba. A semana pasada tive aquí unha entrevista de radio e eu penso que está tendo repercusión incluso a nivel nacional, sin pensar. E como xa poidestes apreciar, o tema escollido deste ano pois é o da migración. Fenómeno que existe dende que a humanidade tamén está na Terra. Vense dando constantemente, pois o home primitivo xa se movía na procura de alimentos, perseguindo as manadas de animais, buscando novas terras, novas oportunidades, é dicir, mellorando a súa vida. A xente cando emigra non o fai por gusto. Na maioría das ocasións emigra pola falla de traballo ou de mellorar as perspectivas laborais, por malestar social, por guerras, pandemias, sequías, persecucións ideolóxicas, políticas, religiosas, e por un longo etcétera, porque as causas da emigración son múltiples, e ata se emigra por amor, como fixo un amigo meu. A finalidade do caderno reflexiona moi ben Guillermo, cas súas verbas, é lembrar e agradecer. Porque non debemos de esquecer que a maioría tivemos ancestros emigrantes, principalmente a Cuba, e que grazas a eles mellorouse económicamente, e principalmente no eido educativo cultural. Polo tanto, debemos lembralos e agradecerllo. Eu, aos meus avós, no libro podedes ver ao principio e ao final as fotos de meu avó paterno e materno, a igual que as fotos de as miñas avoas, que son viúvas de vivos, como decía Rosalía, que sacaron adiante a familia poñéndose ao frente da casa e, polo tanto, a elas tamén grazas. O caderno está dividido en apartados que nos falan da migración no seu conxunto, ademais das causas e das consecuencias, os diferentes destinos da emigración. Fago especial fincapé na emigración acontecida no século XX, a Cuba, aos países europeos, a outras comunidades autónomas que no seu día emigración a rexións, non había comunidades, eran rexións. Sen esquecer a emigración temporal ás Segas, a Castela e a Extremadura. E por último, recóllese 5 testemunhas de emigrantes. A Cuba temos 2 que son casos antagónicos. O de Guillermo, que naceu en Cuba e sendo aínda neno tivo que sair da illa coa chegada de Fidel, e a de San Roque, don José García Camarcos, que marchou das Pontes sendo un neno e ficou en Cuba, onde aínda vive. Tamén a outras rexións, don José Corral e dona Amelia Formoso, que marcharon a Huelva cos seus fillos. E a outros países de Europa, a de dona Fina Loureiro e o seu home, don Manuel Durán, a Inglaterra, e a de don José Castro e a súa dona Pura Leal, que marcharon a Suiza. Non me vou estender moito no contido do caderno porque prefiro que o leades. Ides a topar 3 erros que, como sempre, os trasnos aparecen por aí, ainda que os revises, eu revisei outras veces e ainda así, pois, siguen facendo outras nadas. O meu nome da nai de Guillermo, que creo que ven Geno por Gene. Outro no apartado de San Roque, que obtuvemos un ano dende o 4 de decembro de 52, chegou o 5 de xaneiro de 53 e puxemos o 5 de decembro. Pero eu penso que foi un pouco un erro do ordenador mesmo, que xa sabedes que ás veces pon as datas. E, bueno, tuvemos un ano de embarcado.
Que pasou? Que, como él comentaba, él pasou moi mal no barco, porque, claro, hai algo na entrevista que se publicou estes días, que él deixaba aquí todo o coñecido, os amigos, o que lle pasou a Guillermo, pero ao revés. Os amigos, a familia, a escola, e, bueno, pois entón, ese ano, mellor, sí que se lle fixo ese mes, ou 20 días, fixéronselle como un ano. Cousas dos tranos. Repasas e repasas, e sempre aparece algún erro. Comentar con respecto ao debuxo da portada, que todos os anos fan un debuxo, que este ano é dunha maleta, porque é algo significativo co tema migratorio. Tamén, que tanto ao comenzo como ao final van as fotografías dos meus avós, xa dicen antes, tamén foron emigrantes. O paterno foi 4 veces a Cuba e o materno unha. Non comento sobre eles porque prefiro facelo sobre outras persoas, penso que son máis relevantes a nivel da vila, e do caderno pouco máis. O que sí quero decir é que o emigrante debe principalmente pola entrada de divisas, porque cando comeza a mandar cartos á familia, indirectamente este feito repercute no concello, pois aumenta o consumo de bens por esa familia e moves o carto pola vila, lóxicamente. No caso dos emigrantes cubanos, que é onde me quero centrar, e se cadra no caderno así o fago, primeiro porque emigrou un número moi importante de ponteses e do resto da comarca no seu momento, e segundo, porque, ademais de mandar cartos á familia, fixeron algo que ningunha outra xente fixo. Primeiro, asociarse, creando a Sociedade de Instrucción de Naturales del Ayuntamiento de Puentes García Rodríguez. Sociedade que primeiro serviu para axudarse entre eles e que logo serviu para mandar cartos destinados a facer as escolas. Aí temos o Colexio Santa María e das parroquias. Facer un panteón no cemiterio local e outro no cemiterio Cristóbal Colón na Habana para soterrar aos ponteses que morrían na diáspora e manter vivas tamén, mantiveron vivas as nosas tradicións, os nosos costumes alén do mar. Eles celebraban as festas que veñen agora, as festas do Carmen, tamén as celebraban. Alá, na Tropicana, creo que era, non? Ademais, dun cento de actividades máis. As Pontes débelle moito á emigración, a todas as emigracións, pero os habaneros moito máis, porque melloraron a nosa educación, facendo posible que a xente que a mediados do século emigrou, sobre todo a Europa, aos países europeos e outras rexións, fose mellor preparada que eles. Eles decatáronse de que a xente, seguía mellor preparada, tiña mellores oportunidades, de que as condicións higiénico-sanitarias das escolas que había aquí nas Pontes non eran as axeitadas para impartir o ensino. Tamén de que as escolas carecían do máis básico en material pedagóxico, de que había nenos e nenas sin escolarizar, da insuficiencia de número de mestres e mestras, tal e como se reflexa nos libros de actas da Sociedade de Instrucción que se recollen aquí no museo. De preocuparse dende Cuba de que se utilizasen as escolas xa rematadas e de pedir máis mestres e mestras, dirixíndose ao Ministerio de Enseñanza, dada a deixadez das autoridades locais de entón. Todo isto e moito máis se recolle nas memorias da sociedade que temos no museo. E para os que non saibades, decir que na actualidade, no 2025, a sociedade aínda sigue en pé. Está asociada, porque estas sociedades tuveron que asociarse unhas con outras para poder subsistir. Asociáronse coa sociedade da Golada. Entón, descendentes de ponteses seguen a conservar viva a Sociedade de Instrucción e o Panteón Social. A estela da emigración pontesa de comenzos do século XX non esmorece, permanece. Todo isto, ollado desde unha perspectiva actual, non se vella moi aló. Pero eu quixera que imaginades por un momento un pontés, eu, por exemplo, póñome no caso dos meus avós, da vila ou dun lugar, un era dos meus avós, un era do Paraño, outro da Forza, de comenzos do século XX, que nunca saíran do concello prácticamente, que deixa a familia
algúns con fillos que non coñecían o mar, porque nunca o viran, nin foran unha cidade, sen estudos ou con poucos, que ten que empeñarse para pagar a viaxe, saindo dende a Coruña ou de Vigo, coller un barco, facer unha travesía por mar que, cando menos, duraba 20 días, e dai algúns máis, e que nunca navegara, imaginado, vendo só o mar durante días, xente afeita a pisar terra firme todos os días, a ver verde ao seu arredor. Imaginade este Pontés chegando aos portos da Habana e, como decía San Roque, centos de barcas rodeando ese barco que chegaba, familiares e amigos berrando por eles os nomes. Entón, un inxente tráfico marítimo, imaginado nas rudas da capital, porque hai que pensar que isto era unha vila, e a vila era isto, pouco máis. Para lá casi non había, estamos falando de comenzos do século XX. Pois imaginade a capital, pois as rúas cheas de coches, de guaguas, como decía aquí tamén Guillermo, xente por las beiras rúas a barrote. Imaginade chegando a unha casa onde se vai aloxar con agua corrente, con luz, con baño, cando aquí eso era impensable. Pois sería como se agora nos viaxáramos ao futuro e avanzáramos 100 anos. O impacto era grande e a sensación de estar perdido, lóxicamente, pois tamén. Engadir que algúns melloraron as súas condicións de vida, non todos, moitos morreron, moitos quedaron alá, formaron familias novas. E, bueno, os que tuveron máis sorte, eu penso que foron os que traballaron nas cidades, en comercios, almacéns, tendas, e os que peor parados foron os que foron facer carbón, cortar caña, estivar nos muelles, porque pouco lles cambiou a situación do traballo que facían aquí ao que facían alá, pois pouco variou. E como decía San Roque na entrevista, moitas familias das Pontes fixeron fortuna en Cuba. Esta xente ben merece un monumento e un recoñecemento público que agardo que teña algún día. O escudo e a bandeira das Pontes están presentes no Centro Galego da Habana, xunto con fotografías do noso museo, un feito que de agradecer levou na San Roque. A vila das Pontes de García Rodríguez tamén está presente na Habana hoxe en día. E máis nada, non vos quero aburrir moito máis. Moitas grazas por estar arroupándonos nesta presentación, que no día de hoxe ten un forte significado para nós. Agardo que lles preste ler o caderno e se saben de alguén que queira un exemplar, que pasa a visitarnos e faremos entrega dun caderno. Aproveitar tamén para seguir solicitando a colaboración con fotografías emprestadas, doazón de pezas, documentos, sobre todo se se van tirar ou desfacer deles. E máis nada, bo verán, felices festas e moitas grazas. Agora daramos un exemplar. Se alguén precisa algo máis, pues, que o diga. Gracias. Se buscas traballo que seña do Estado, fala castellano que es máis educado, somente en galego poderás falare, cando veña o tempo de irmos votare, se faz un escrito pro gobernadore. Soy o castellano, entende o señore, e si en galego queres facer, dalle garantías os votos que atere. Ai lalelo, ai lalelo, ai lalelo, ai lalá, ai lalelo, ai lalelo, ai lalelo, ai lalá. O falar galego está moi ben visto, pois tamén o falan algúns ministros.
non é que lles naza, é que lles convene para buscar os votos de que nos mantén. E así que consiguen o que les querían. Esquenceulles todo o que prometían, falan castellano por moita razón. E o galego queda para outras eleccións. Ai lalelo, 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 ai lalelo. Algún señorito que o fala hoxe en día é por destacarse dunha minoría. Son ovellas negras na nosa nación, son os que nos foden cando hai ocasión. A fase galega será nova vida, cando todos falen como a Rosalía. A fala galega a ser a primeira, para que Galicia non seña estranxeira. Ai lalelo, ai lalelo, ai lalelo.